Lousame renderá homenaxe ás cantareiras polo Día das Letras Galegas. O Concello organiza diferentes actividades para poñer en valor un dos máis grandes activos da cultura galega, sen deixar de lado o escritor Cernadas de Castro. As letras galegas celebraránse en Lousame con dúas figuras como principais protagonistas, as cantareiras populares e Cernadas de Castro. O Concello organiza unha serie de actividades do máis variadas para pôr en valor a cultura galega e reivindicar a un dos seus máis grandes autores. Temos programada unha gran cita cultural na que vai haber unha variedade de actividades. Vai haber música, contacontos, obradoiros, unha exposición sobre Cernadas de Castro, unha variedade de actividades que van dirixidas a todos os públicos e idades dos nosos veciños. Este ano, como ben sabemos, o Día das Letras Galegas está dedicado á poesía popular oral e ás cantareiras. Despois os meus compañeiros falarán un pouquiño, explicarán as actividades que se van a levar a cabo, pero vamos a ter tamén as protagonistas do día 17 de maio, que son as nosas cantareiras. Tamén vamos a ter unha actividade dedicada a elas na que podremos gozar da súa boa música. A primeira actividade será unha andaina familiar este domingo 11. Polo de agora, o Concello rexistra preto de 50 inscritos e agarda chegar ata os 100. De que vai a ser unha andaina familiar dun recorrido aproximadamente de 5 km con un nivel de dificultade baixa porque queremos que os cativos e a xente maior tamén poidan ser partícipes desta actividade. É unha actividade na que vamos a facer un camiño de nivel de dificultade baixo e que vai a ter cada 500 metros unha lámina expoñendo a vida e obra de Diego Cernadas. O día grande será o 17 de maio, a data propia das letras galegas. Aí o protagonismo será para as cantareiras e para Cernadas de Castro na actividade alcumada como a Romaría das Letras. Empezaríamos cunha exposición sobre a vida e obra de Cernadas de Castro, que estará exposta aquí, diante da igrexa. Ás 12:30 faremos a ofrenda floral e lectura de poemas a cargo de nenos da parroquia de Fruíme. Ás 13 horas haberá un concerto da banda de música de Lousame. E despois teremos ás 13:30 a actuación das cantareiras. Unha das novidades na programación é o xantar popular do 17 de maio, organizado pola Asociación Veciñal Cernadas de Castro de Fruíme. Decidimos, para poder unificar todas as actividades de mañán e tarde, facer un xantar para os socios, que xa está completo a día de hoxe. A verdad, estamos moi contentos de que a xente daqui de Fruíme, que é socia da Asociación Veciñal, participe con tantas ganas en todas estas actividades. E nada, animar a todo o mundo, non só daqui da contorna, sino de máis alá, a participar nas actividades tanto de mañán como de tarde, descubrir a vida e a obra de Cernadas de Castro a través da exposición e de todo o que aquí se vai a falar, e tamén descubrir a obra toda das nosas cantareiras. Dende o Concello de Lousame seguen reivindicando a homenaxe a Cernadas de Castro polas letras galegas. Dende o Concello de Lousame, como todos os anos, un ano máis, seguiremos reivindicando as veces que faga falta que se adique o Día das Letras Galegas a Diego Antonio Cernadas de Castro, porque creemos que é un persoeiro que o merece e, nós dende o Concello seguiremos reivindicando a súa figura e esperemos que algún día podamos celebrar o día dedicado a él. Dende esta fin de semana poderase ademais desfrutar na Casa da Cultura Lousamía dunha exposición de Víctor Lens, que é natural do Castro, que podedes desfrutar na Casa da Cultura do 9 de maio ao 30 de xuño. É unha exposición composta de 13 obras, acompañadas todas de poesía e textos escritos polo propio autor.